esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Benvidos a todos e a todas a un novo programa de Cinefilia. Agadic, xunto con Agapi, puxeron en marcha unhas xornadas sobre a produción independente galega nos centros de ensino, universidades e escolas de imaxe e son de Galicia. Así que imos a falar en profundidade desta iniciativa. Ola, sou Mónica e hoxe estamos no TIC EIS de Lugo da man de Agadic e Agapi no seu marco das xornadas da produción independente, unhas xornadas que se levan a cabo en todas as provincias galegas para coñecer de primeira man o traballo do audiovisual galego. Nesta ocasión, os convidados son Suso López de Gaita Films e Simón Saibén de Nove Olas. A Axencia Galega das Industrias Culturais, a través da Asociación Galega de Produtoras Audiovisuais Agapi, puxo en marcha as xornadas profesionais a produción independente galega, unha iniciativa dirixida ao alumnado das universidades e escolas de imaxes e son de Galicia. Segundo as respostas de outras veces que a Agapi ten levado estas iniciativas a centros escolares e agora mesmo está levando a persoas máis adultas, a experiencia é moi boa. O alumnado queda encantado, descobre un novo mundo que ás veces igual nin se plantexaban esas saídas que ten. O audiovisual galego está vivindo un momento moi bo, tanto en recoñecementos en Galicia, na nosa terra, como no resto de España e tamén a nivel internacional, o que fai que tamén cada vez o alumnado se sinta máis involucrado e como motivado a estudiar neste eido. O obxectivo é achegar o sector audiovisual ás novas xeracións, da man de profesionais de referencia da produción, dirección, guión ou animación. Esta non é a primeira vez que a Agapi pon en marcha unhas xornadas para chegar ao audiovisual ao alumnado. Antes era en institutos, agora en persoas xa máis encamiñadas hacia o sector audiovisual. En todas temos a mesma resposta. Aos nenos e nenas, cando é ao principio, descubren un mundo que non tiñan. Agora, os que xa están máis enfocados ao futuro audiovisual, ven que é posible traballar na súa terra nun sector que cada vez está máis en auxe. Estas xornadas son unha aposta polo audiovisual galego como sector do futuro, pola presenza feminina en cargos de responsabilidade e polo galego como lingua vehicular no sector. Profesionais que contan cunha extensa traxectoria fan que o alumnado coñeza os seus traballos, o desenvolvemento dos seus proxectos e tamén os seus éxitos tras os que se agochan moitas horas de implicación para ver materializado un soño. Estar aquí en Lugo, na Escola de Imaxe e Son, bueno, para min é algo guai porque sendo lucense, sendo meirego, aínda que non estudiei aquí, pois xa tivemos os nosos contactos desde fai moitos anos, pois é algo especial, non? E despois, pois, poder dirixirte ás alumnas e aos alumnos contándolles un pouco da experiencia que un vai acumulando no traballo como produtor executivo, que era, ao final, un pouco digamos, o fío conductor da charla, pois sempre é unha experiencia agradable. Vin aos rapaces bastante atentos, eso sí, pouco participativos, pero é normal. Eu, cando era estudiante, tampouco era demasiado participativo, nin siquiera demasiado atento. Bueno, do que lles estiven falando foi un pouco da nosa traxectoria, ligándoa sobre todo as funcións de produción executiva ou intentando facerlles ver que a produción executiva pois abarcaba a grandes rasgos ter un pouco de coñecemento e control sobre todo o que engloba a un filme. Espero que lles parecese interesante, que sacasen algo en claro
bueno, que cando queiran volver a contar comigo daqui da Escola de Lugo, pois que volvan a chamarme. Kraken Media, Phaeton Films, Fílmica Galaica, Séptima, Indígena Films, Gaita Filmes ou Nove Olas Producións son algunhas das produtoras involucradas nesta iniciativa. Voltamos aquí no plató de Cinefilia. Como sabedes, vos, espectadores do programa, aquí sempre entrevistamos a directores, directoras, actores, actrices, pero tamén estamos moi atentos ás outras profesións do audiovisuais, porque o cine, como sabedes moi ben, é un arte colectivo. Así que hoxe temos tamén dúas representantes de figuración, que é unha profesión que normalmente non se fala nunca nestos programas moi específicos sobre cine e non só. Así que damos a nosa benvida e moitas grazas por estar aquí a Concha Feijó e Belén Gil. Hola, benvidas que tal? Gracias, aquí a Cinefilias. Que tal, entón? Contarnos un pouco sobre a vosa profesión, porque a verdade é que é un pouco descoñecida. Como chegastes a convertirvos en figuración nunha película, figurantes dunha película? Porque, claro, eso en Galicia, ademais, Bueno, quen queres falar primeiro? Primeiro, darte as gracias por darnos visibilidade á figuración, que sempre estamos así un pouco, pero é moi visible. é moi visible nunha pero película. Bueno, sí, pero bueno, se nos dá pouca visibilidade, a verdad. E nada, empezamos un pouco por casualidade, ou polo menos no meu pueblo, en Entrimo, hai moitísimos anos, pedían figuración para a Lei da Fronteira e fun de figurante, xa me gustou moito, que pasa que, claro, entón non había como seguir, non había redes sociales ni nada, entón, e despois, pois nada, enganchei, pois, fai 5 anos ou 6, empezamos, e en todo o que salga, vamos, onde demos o perfil, aí estamos. E ti tamén... Eu empecé tamén fai 30 anos, polo menos, en Arnolla tamén, de onde son. E fixen unha película de Gracia Grejeta, Cuando vuelvas a mi lado, e allí xa picou o gusanillo. Pero eso, así en serio, empezamos fai 5 anos coa película de... A serie El desorden que dejas. Aí coincidistes, Sí. grabastes como figuración na mesma serie, non? sí. Que se grabou aí en Celanova, e Rivadavia, etc. sí. Sí, nos en Celanova, Sí, e concretamente. aí empezamos nos fixemos amigas, e entonces ahora nos vamos avisando unha a outra de eso. Hai un casting, hai... Porque agora como funciona exactamente? É dicir, eu poñome no papel dun espectador que ao mellor quere apuntarse a algún casting. Estades nunha rede de datos? Os chaman as mismas produtoras? Como funciona? Pois estamos en varias redes, o sea, en varias productoras. E depois os ves eso, nas redes sociais, en Casting Galicia, Sí, nas productoras mismo, que eles mesmos a poñen nas redes. Allen Films, Vaca Films... Necesitamos, pois, mulleres de 20 a 70 anos, bueno, o que pidan, vamos. Aparte xa estamos na base de datos tamén, que a veces como xa chaman directamente, a veces se te coñecen e das o perfil, xa te chaman, e se non, pois te postulas, sai o casting, mandas os datos e te chaman e nada, a traballar, que é un traballo, este é un traballo. Sí, un traballo. Que a xente non o pense, é un traballo. Cantas horas, máis ou menos, bueno, dependendo do que os contratan, pero pode ser que participades na mesma serie, por exemplo, El desorden que dejas ou outras máis, facendo papéis como diferentes, figuración diferente na mesma serie ou non, ou eso non pasa? A veces sí, Sí, pasa, pero... Maquilladas diferentes ou con unha roupa diferente, pode pasar isto? Sí, pode pasar. Pode pasar, sí. O que pasa que pode pasar se, por exemplo, o primeiro día non se te ve moito. Porque se claro, te ve sí. moito, tes que ter récord, o sea, tes que ter a mesma imaxe po día seguinte, pero se non se te veu, que estabas fora ou tal, sí que te poden chamar, sí. E pois eso, eu, por exemplo, en Asunta, tive en récord 7 días, estuve unha semana inteira. No caso Asunta, non? A Sí, no serie de caso Netflix, Asunta, sí. sí. Que eu facía de xurado, entón aí sí que tes que
estar eso a semana inteira, que eso foi un regalo, e non quería ir ao principio, pero bueno, sí, sí. Y así a nivel de anécdotas, a nivel de experiencia tamén, sobre todo, porque vos vivides a rodaxe desde outro punto de vista, non? Eu teño que recoñecer tamén que moitas veces como director es moi pesado, se me resulta moi pesado, pero vos estades enganchadas un pouco a ese tema, porque la figuración en realidad se pasa la mayoría del tiempo esperando, non? Sí, hai que ser moi paciente, eso é o principal da figuración, ser paciente. Que hai moita xente que empeza a ir un día por primeira vez e non volve, dice, isto non vale para min. Entón, tens que ser paciente, eso, si tens que estar unha hora hasta que te toca salir e dar un paseillo solo... Incluso hai días que vas e non sais, non entres a rodar, o sea, non coincide que non... Por circunstancias, por imprevistos. circunstancias de plano, de tal, cualquier cousa, vas ali, pasas o día e non entraches a rodar, estuveches fora. E que é o que máis os gusta das rodaxes? Por que estades tan vinculadas, non? Enganchadas. Pois, mira, conoces sitios distintos que mellor non poderías ir como persona, vamos, normal, por exemplo... De diario. Por exemplo, en Ferrol. En Rapa. En Rapa, que estuvemos no Arsenal Militar. Que ali unha persona que non é militar ou que non ten familiares militares, ali non poderías ir. Entón, claro, ves sitios distintos, conoces a xente que non ten nada que ver con tu entorno laboral. Sí, ves o entramado das grabacións, estás aí como se roda a película, bueno, como vai todo, vamos, que estás aí, o estás vendo, sabes, si te gusta, a mí é que me encanta, entón, pero bueno, sí que hai que ser moi paciente, o que di Belén, que hai xente que vai un día e non volve. Xa sabes que hai unhas normas que hai que cumplir, non podemos quitar fotos cos actores, non podemos nada, pero bueno, xa sabemos o que é, e despois unhas veces comes ben, outras veces comes mal, pero bueno. E despois tamén hai regalos, porque despois hai actores que sí que se acercan a ti, que te falan, que eso é, por exemplo, Candela Peña foi un amor de actriz, o sea, era unha que estaba todo o tempo preocupada por a figuración, que unha cousa que outro día, perdona aí que os... vi hablaba ella de eso, de las figuraciones, que chocoulle en Madrid, que estaba rodando ahora pues algo, e que falaba con unha figuración, con unha figurante, y le preguntaba una cosa y la figurante así con mímica. Entonces ella decía, pero ¿por qué no me contesta? Entonces, claro, la otra chica le dijo, es que son unha... Figurante. Non teño unha pepa, que era pequeña parte. Entonces, claro, ¿cómo que unha pepa? Entonces eso, a veces a figuración queda un pouco falsa, porque estás así. Claro, é que... Entón, iso tamén se nota moitísimo, porque eso que lle preguntaba canto custa este jersey? E claro, a figurante decía, entón, claro, ela decía... Claro, se xa seras moito queda mal. Porque xa se tedes diálogo xa sería outra cousa, xa te traría noutra categoría. Entón, aí cobras máis. Entón, que a veces sí que quedaría máis natural falar, pero claro, por temas de son, que tamén penso eu que tampouco será solo por os cartos, por temas de son a veces molesta moito el barullo. Sí, mismo no caso Asunta había, non sei se era axudante de dirección, que levaba na camiseta escrito, dice, mímica, porque avísanos moito, mímica sempre. Mímica non é, porque claro, a veces estás así e estás... e isto non se pode facer. Entón, ela xa levaba na camiseta. Mímica non é mímica, pero claro, é unha situación un pouco, porque estás nunha mesa sentada e claro, tens que estar así, e sin querer te vas a exagerar un pouco, entón hai que irse acostumbrando. Sí, eso se nota moito. Eu agora a veces, cando estás mirando unha película, claro, eu fíxome moito agora nos figurantes. Entón, a veces dices, que exagerado está facendo, abres aí a boca e como... Sí, aparte te das conta que estás
frente a frente Sí. e estamos Sí. os dous así, Sí, ten sí, sí, un sí. que falar e outro escoitar e tal, pero a veces estamos os dous así, Sí, tal, e aí- dices, isto ao final vas collendo tal e ao final, bueno, vas facendo experiencia, experiencia, claro, claro. tamén Sí, sí, e con frases xa de pequena parte, eso xa teñen que o director é o que elixe, bueno, xa é a parte, vamos, é outra cousa. Xa unha pequena xa é Sí, outra tamén tipo hai de... figuración especial, que de tamén contrato. é así igual un pouco máis... Pero bueno, nós hasta ahora por agora somos... ainda non hemos dado o paso. No, e ademais se grabou moito en Ourense, imagino que Sí, sí. ademais del Desorden que dejas, participastes en máis películas, en Ourense no? estuvemos El desorden que dejas, estuvemos en Cuñados, estuvemos en Honeymoon, Los 13 exorcismos, en Motel Valquiria, bueno, en Ourense é unha provincia, porque, por exemplo, en Motel claro. Valquiria estuvemos en Bande, nas Termas... Sí. E claro, son sitios super bonitos que tamén eu non conocía tampouco ali Bande, Sí, sí, gustoume sí. moitísimo, conoces a xente de... E fixemos mogollón de amigos, temos Ai, sí, moitísimos amigos. Temos a un grupo aí, os trotamundos. Sí, E logo un estades saludo. vendo, imagino, no? Cando vedes outras producións, si aparecen algún colega aí Claro, de, claro, de e figuración, no? Nos avisamos. Es outra aí. forma de ver las películas tamén, no? Sí, sí, es que ahora casi nos fixamos máis a ver si conocemos a quen está de figurantes, que a veces hai que rebobinar para ver a trama da peli, porque dices, ui, que non me enterei. En algunha película sí que nos poñen nos créditos. E tamén te Sí. fai moitísima Sí. ilusión. Aí ves nos Por que non é créditos. descontado isto? Eu pensaba que era descontado, que expoñían toda a No, figuración. no. Hasta ahora nos créditos que eu sepa, Aparecimos en alguna porque eu aparecimos na de Marta Azas e de Javier Veiga, que rodaron aquí en Ah, sí, Ourense, sí. Amigos, Sí, Amigos hasta la Amigos muerte, hasta sí. la muerte, sí. Aí puxeron toda a figuración, pero normalmente a figuración non. Claro, No, si no son aparece. aí 100 persoas tampouco pasa... Claro, é que a veces hai moitísima figuración, pero bueno, éramos bastantes en Amigos hasta la muerte, sí que... Pero que la nos fixo puxeron. moita ilusión ver aí, estás aí no cine esperando aí ao final os créditos para ver a... E despois hai veces que o pasas moi mal e hai veces que o pasas moi ben, que estuvemos ahora fai pouco en Verín, gravamos unha farrapada, o Entroido, e a verdad que o vivimos como se fora o Que Entroido. película de era verdad. esta? Me ha robado el corazón. E tamén estuvemos ahora última, estuvemos grabando a de Las hijas de la criada, que é del libro El premio Planeta de 2023, de Sonsoles. Que bueno, aí tuve unha experiencia porque eu estaba de mariscadora, subiu a marea, aparte estaba un día, caían chuzos de punta, subiu a marea, pasábame as olas pola mitad das pernas, con aquelos refaixos todos, que aquelo era Empapada estaba. horrible. Viviste Por la certo, experiencia dunha mariscadora de verdade. dunha mariscadora empapada, pero bueno, tuve a sorte que un do equipo, cando, bueno, xa estaba empapada, pero veu con paraguas a taparme, porque claro, aquí as actrices, actores e todo están sempre con anorás, con paraguas, pero nós estamos chove, Pasando chove, frío, pasando si fai calor, sí, eso é bueno, así. aí veu con paraguas, tal, xa estaba mollada, pero bueno, foi, claro, todos aí aplausos, hasta as actrices, ai, tal, pobrecita e tal, pero bueno, ali estaba eu, vamos, pues dándome con un secador, pero bueno, foi unha experiencia, en Muros, eso foi en Muros. Sí. E a nivel de experiencias así, tamén, xa que estamos en petit comité, aquí en Cinefilia, tedes alguna mellor experiencia con alguna productora onde se traballa mellor ou nese sentido de figuración? Sí, hombre, Se nós queredes contarlo, temos moito cariño a Len Films, que están en Vigo, que son, bueno, Son moi cariñosos, sempre trátanos atentos, moi ben. a figuración a tratan moi ben, moi ben. Sí. Sí. Despois tamén, bueno, Vaca Films tamén, sí. Voz Audiovisual tamén moi Tamén, é ben, verdad son que son- espectaculares. Sí, sí, sí. Non sei se me olvido de algunha, pero despois tamén a veces traballas con algunhas de Madrid e tal, que Que bueno, veñen de así. fora tampouco xa nos teñen tanto... Pero bueno, nós con Alén traballamos moito e Bueno, son con Galicia sempre ben. Sí, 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 nos tratan moi ben. Eso Eso é sí que non temos tampouco ningún problema. E depois eu tuve unha experiencia que encantoume, que foi o vídeo de Tangana para o Celta, do hino do centenario, e foi precioso. O sea, foi... Es que se poñan os pelos de punta, estar aí grabando e el unha maravilla de persoa, super cercano. O sea, foi unha experiencia, eso foi un regalo tamén. Foron 2 días ou 3, cantos fun.
Dous, creo que aí non me fuche. quixeron, aí non Bueno, digo sí, o porque perfil, de verdad, que a mí non me colleron. En outros non nos queren aí... Non sempre das o perfil Sí, claro, tamén. eso tamén hai que... Pero Que eso despois sí, a veces esos son regalitos así que, non das que o veñen. perfil e despois non sais nada, porque a maioría das veces a figuración sale borrosa. Claro, luego siempre hay que ver después y ver dónde, si sai o no sai. sí, Ese despois- borrón son... Ese siempre Despois la... gravas, por exemplo, no caso Asunta, fomos ao aeroporto, gravamos aí todo un día, despois eso non saliu Non sale, nada. sí, verdad. Nada, cortan moito e tal. Pero bueno, nós tampouco... Eso xa depende das montadoras Xa estamos e das acostumbradas, xa sabemos, non podemos mirar a cámara, Sí, non podemos sí. pedir fotos, todo eso xa estamos acostumbradas, non pasa nada. É así o traballo e xa está, hai que facelo. Pues moitísimas gracias, non temos máis tempo a disposición, pero sabedes que aquí en Cinefilia tedes outra casa máis, como protagonistas ademais, non xa como figuración. Moitas Así grazas. que gracias por compartir as vosas experiencias, que seguro que tamén os espectadores agradecen ese tipo de relatos que normalmente non se contan. Sí, que eso non Pois se sí, conoce. moitas grazas a ti Graciñas por darnos visibilidade. Eso. Grazas. Grazas, Simone. E agora imos a repasar as películas programadas na sala do cinema comercial e a nosa axenda de festivais galegos. Nada me iba bien, así que decidí dejar la Tierra. ¿Quieres ser prescindible? ¿Ha leído la documentación? Sí. Debería haberla leído. Mickey 17, o novo filme de Bong Joon-ho, o director surcoreano multipremiado Parásitos, está inspirado na novela homónima de Edward Ashton. È un film de ciencia ficción con importantes toques de humor amarelo, que nos transporta ata un planeta cheado na espera de ser colonizado. Mickey 17 é un filme sobre os límites da precariedade laboral, a estupidez e a mezquinidade do ser humano, temas que o cineasta surcoreano xa abordou nas súas anteriores longametraxes. Un extraordinario Robert Pattinson encarna o protagonista e os seus múltiples, acompañado por unos villanos histriónicos, interpretados por Mark Ruffalo e Toni Collette, e una gran Naomi Aki. Mickey 17 è sin dúbida un film atípico, un'avventura espacial cuns toques surreais, però cun poderoso mensaxe político-social. Entonces todo cambió. Somos múltiples. En el caso de múltiples, exterminaremos a cada individuo. ¿Quién será el primero? A la vez no, el doble de diversión. No parece que te hayan imprimido. Eres como nosotros. No es culpa tuya. Fue una lucha a muerte. De hecho, estamos en estado de guerra. Nuestra supervivencia pende de un hilo. Tengo un trabajo que hacer. Mickey Barnes, gracias por luchar hasta el final. Mi gran aportación a la humanidad. ¿Te da miedo morir? Esta vez no tuve miedo.
Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mientras tanto, como sempre, buone visioni! Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé.